O 14 de abril de 1931 proclamouse a Segunda República no Estado español. Na cidade da Coruña saíron á rúa centos de persoas a celebrar aquel novo tempo. Constituíuse un novo goberno municipal, designando alcalde provisorio a Antonio Lens Vieira. Mais a cidade da Coruña contou cunha forte tradición republicana, previa a 1931. A Coruña destacou dende o século XIX por ser unha cidade liberal progresista, na que o republicanismo tivo unha presenza moi notável. O Partido Republicano Democrático Federal, coñecido como Partido Republicano Federal, manifestouse na Coruña desde o seu nacemento, a partir da Revolución de Setembro de 1868, a gloriosa. Con ela inaugurábase o coñecido como Sexenio Democrático. O Partido Republicano Federal naceu como escisión do Partido Demócrata. A figura máis representativa do republicanismo coruñés do último terzo do século XIX foi o médico Ramón Pérez Costales, electo deputado das Cortes Españolas en 1872 e autor dun Estatuto de Autonomía para Galiza. Pérez Costales era discípulo directo de Francisco Pi y Margall, presidente do Partido Republicano Federal. Tras a proclamación da República, en febreiro de 1873, foi designado ministro de Fomento. Daquelas, era alcalde da Coruña Federico Tapia Segade, que ostentou esta responsabilidade até a súa morte en agosto de 1873. Sucedeuno Luís Tetamansi. Ambos eran membros do Partido Republicano Federal e masóns. A Primeira República tivo unha duración de case 2 anos, se ben a República de carácter federal se desenvolveu entre o 11 de febreiro de 1873 e o 3 de xaneiro de 1874. Nese ano, o xeneral Pavía deu un golpe de Estado, irrompendo no Congreso dos Deputados, que rematou con aquela breve, aínda que intensa experiencia, que puido articular un Estado federal. Iniciouse entón o período da República Unitaria, até o 29 de decembro de 1874, data na que o pronunciamento do xeneral Martínez Campos deu lugar á restauración da monarquía borbónica con Alfonso XII. Con todo, o republicanismo seguiría tendo socialmente moito arraigo e forza. Desenvolvéronse diversas tendencias no seu seo. En Galiza e na Coruña iríase articulando o republicanismo galeguista, o anarquista e o socialista. O republicanismo galeguista articulouse cultural e politicamente na Coruña a finais do século XIX, arredor do historiador Manuel Martínez Murguía, asentado na cidade en 1870 xunto á súa dona, a poeta Rosalía de Castro. Destacou tamén entre os galeguistas da Coruña Andrés Martínez Salazar, quen en 1872 foi nomeado director do Arquivo Histórico de Galicia. Martínez Salazar e Murguía foron determinantes na formación, entre outros mozos, do coruñés Uxío Carrealdao, quen se faría cargo a inicios dos 90 do século XIX da Libraría Rexional, logo Libraría de Carré. Este espazo foi un lugar de tertulia dos galeguistas máis destacados do momento que vivían na Coruña. Xunto a Murguía e Salazar tiveron especial relevo naquel grupo outras figuras máis novas, como Salvador Golpe Varela, Francisco Tetamansi Gastón, Galo Salinas Rodríguez ou Manuel Lugrís Freire. Figuras que farían parte, entre 1890 e 1892, do Comité Local Coruñés da Asociación Rexionalista Galega, creando en 1897 a coruñesa Liga Gallega. A entidade, presidida por Salvador Golpe, daría lugar a un monumento en lembranza dos mártires de Carral, cualificados de mártires da liberdade. Esta sensibilidade política netamente republicana tentou organizar no galeguismo, sobre todo, a labregos e labregas en contra do caciquismo e en favor da descentralización do Estado. En 1907 impulsou, xunto a outros republicanos, a creación de Solidaridade Gallega, plataforma electoral e agrarista de ámbito provincial coruñés, que tería como voceiro o boletín A Nosa Terra. Cos anos, este grupo daría lugar ás Irmandades da Fala, que chegarían a ter bastante forza na Coruña.
foi nesta cidade onde o 25 de xullo de 1921, Día de Galiza, se izou por vez primeira unha bandeira galega nun palacio municipal. Parello a esta dinámica, o docente e abogado Segundo Moreno Barcia foi corredactor do proxecto para a constitución do futuro Estado galego unha década despois da proclamación da Primeira República. O documento sería publicado e debatido en 1887 na Asemblea Federal Galega reunida en Lugo, de cara á proclamación dunha nova República Federal. Malia a restauración borbónica, o republicanismo traballaría arreo para volver ser hexemónico. Neste sentido, o incansábel Pi Margal visitaría a Coruña en setembro de 1892, recibido por unha delegación encabezada por Pérez Costales. Daquelas, Costales ficaba retirado da política parlamentaria, mas foi quen de impulsar nese mesmo ano a nivel galego a primixenia Unión Republicana, que tería como lema democracia, república, autonomía. Pola súa banda, o republicanismo socialista articulouse arredor do Partido Socialista Obreiro, como sería coñecido a través da prensa, que nacera en maio de 1879 en Madrid, da man do ferrolán Pablo Iglesias. O socialismo español dirixíase fundamentalmente ao proletariado. Nunha Galiza aínda pouco industrializada, tardaría en gañar presenza sobranceira, ao igual que na maior parte do Estado español. O PSOE tiña no seu inicio maior forza en Madrid, Euskadi e Asturias, e co tempo en Barcelona, territorios con maior industrialización e cun importante corpo proletario. O seu discurso sería profundamente republicano, anticlerical e anticapitalista. O traballo militante do PSOE entre a clase obreira e o prestixio gañado por Pablo Iglesias valeríanlle a súa primeira acta de deputado no Parlamento español en 1910. Desde ese único escano, o PSOE amplificaría o discurso socialista no conxunto do Estado, tentando competir co anarquismo. Mais seríalle moi complexo, dada a grande implantación do anarcosindicalismo e do anarquismo nas urbes. Na Coruña, que contaba con arredor de 44.000 habitantes entre finais do século XIX e inicios do século XX, foi moi notável a presenza anarquista nos barrios máis populares da cidade, como a Silva, a Tocha, Monte Alto, a Gaiteira ou os Castros. No cambio de século, destacaron na cidade iniciativas de carácter educativo e cultural, como la Antorcha Galaica del Libre Pensamiento, creada en 1897, e o Centro de Estudios Sociales Germinal, impulsado en 1901. En 1921, sumaríase ás diferentes tendencias republicanas a creación do Partido Comunista de España, da man de militantes escindidos das xuventudes do PSOE. O PC cualificaríase como partido revolucionario, republicano, laico e internacionalista, dotándose do voceiro El Comunista. Este partido tivo unha proxección pública moi breve na súa primeira etapa, dado o golpe militar que se produciu en setembro de 1923. Unha vez o xeneral Miguel Primo de Rivera confirmou o seu golpe de Estado, interviu todas as corporacións locais, conformando a nivel gobernamental español o Directorio Militar, que encabezaría el mesmo. O xeneral golpista actuou coa aquiescencia do monarca Alfonso XIII, que fora entronizado recén nacido en 1886 tras a morte de Alfonso XII. Na Coruña foi deposto como alcalde o enxeñeiro Francisco Ponte Blanco, sendo designado presidente alcalde da corporación o empresario Laureano Martínez Brañas. Este sería sucedido polo militar ferrolán Victoriano Suánces Pelayo. Así mesmo, entre 1925 e 1927, o escritor e abogado Manuel Casás Fernández asumiría a alcaldía, sucedido por Jesús Casares Bencansa. Os cambios seguirían entre 1929 e 1931, ficando á fronte do goberno municipal José Viñes Guilmet, primeiro, e logo Maximiliano Asúnsolo Linares Rivas, quen xa fora alcalde da Coruña no ano 1922. Malia que Primo de Rivera afirmara nun inicio que se comprometía a acabar co caciquismo, o partido político que el crearía en 1924, a Unión Patriótica,
acabaría dando cabida a boa parte dos caciques locais. E aínda que prometera tamén a descentralización do Estado, co que atraeu a sectores do nacionalismo conservador catalán, vasco e galego, estes retiráronlle todo o apoio cando observaron, meses despois do golpe de Estado, que foran enganados. O descontento da cidadanía e, sobre todo, das clases populares coa dictadura e coa monarquía darían lugar primeiro á caída de Primo de Rivera e logo á de Alfonso XIII entre 1929 e 1931. Mais o certo é que a dictadura e a monarquía xa quedaran moi debilitadas a partir do coñecido como desastre de Anual, por volta de 1921, no marco da Guerra Colonial Española en Marrocos. Aínda que Primo de Rivera quixo abrir unha nova etapa para a dictadura en 1925, creando un directorio civil en substitución do directorio militar a modo de novo executivo español, o certo é que a dictadura ficara moi desprestixiada e ampliárase a oposición contra ela. Á realidade política sumábase unha forte crise económica, agudizada pola crise bursátil de 1929, con epicentro nos Estados Unidos de América. Entretanto, e malia que a dictadura tentou reducir á mínima expresión o republicanismo, este seguiría mantendo un importante corpo social e suficiente capacidade política para medrar entre a maioría social. Cando Primo de Rivera presentou a súa dimisión diante de Alfonso XIII en xaneiro de 1930, o republicanismo soubo interpretar a realidade, acreditando que era posíbel a proclamación dun goberno republicano. Mentres Alfonso XIII nomeaba ao xeneral Dámaso Berenguer como presidente dun novo goberno español, a coñecida como dicta blanda, o republicanismo acentuaría a súa dinámica encamiñada a dar lugar a un novo tempo, en clave democrática e republicana. En Galiza destacou a creación da Organización Republicana Gallega Autónoma. A Orga creouse na Coruña en outubro de 1929, nucleada arredor de Santiago Casares Quiroga e Antón Vilar Ponte. Uníanse así, arredor destas dúas figuras, o republicanismo federal coruñés e o nacionalismo galego. A Orga creou na Coruña ese mesmo ano o Casino Republicano, ubicado no número 14 do Cantón Grande. Tamén destacou na convocatoria a nivel galego do Pacto del Estrobe, en marzo de 1930, polo que se agruparía todo o republicanismo galego na Federación Republicana Galega. A FRG, con proxección a nivel galego e español, participaría o 17 de agosto de 1930, da man de Casares Quiroga, no Pacto de San Sebastián, ao que asistiron representantes da práctica totalidade das organizacións republicanas existentes no Estado español. Alí acordarían traballar para dar lugar a unha nova república. No mes de febreiro de 1931, o monarca Alfonso XIII cesou a Berenguer á fronte do goberno español. Foi substituído polo almirante Juan Bautista Aznar, que marcaría data para a celebración de eleccións municipais, as que seguirían as xerais. As forzas promonárquicas confiaron os resultados das eleccións municipais ao sistema caciquil. As organizacións republicanas, pola súa banda, realizaron unha intensa campaña a pé de rúa. Na Coruña, esta campaña xirou arredor do Casino Republicano, que viña de celebrar con éxito o 42 aniversario da proclamación da Primeira República, o 11 de febreiro. As eleccións municipais do 12 de abril saldáronse cun importante éxito das candidaturas republicanas nas principais vilas, cidades e capitais de provincia, fronte aos concellos pequenos e do rural, onde venceron as candidaturas monárquicas, así como en 8 capitais de provincia, entre elas só Lugo, a nivel galego. O goberno español e a monarquía víronse superados pola vitoria republicana. Alfonso XIII abandonou o territorio español o 14 de abril. A cidade de Vigo foi a primeira en todo o estado na que se izou nun consistorio unha bandeira tricolor, por volta da 1 da madrugada, aínda que unha hora despois a Garda Civil a retiraría. Na cidade da Coruña, tal e como acontecería en Madrid ou Barcelona, a proclamación deuse na tarde do 14 de abril. Unha marcha multitudinaria de cidadáns saíron do entorno do Casino Republicano, desde os cantóns, dirixíndose á Praza de María Pita,
para izar a bandeira republicana no concello. Á fronte do goberno provisorio da Segunda República ficou o xurista Niceto Alcalá Zamora, líder da dereita liberal republicana, sucedido logo por Manuel Azaña, de Alianza Republicana. O republicano coruñés Santiago Casares Quiroga foi nomeado ministro de Marina, ostentando logo outros cargos de relevancia. Habería que agardar uns meses para que fose aprobada a nova Constitución, que definía o Estado como unha república democrática de traballadores. Na Coruña, Antonio Lens Vieira, aos seus 84 anos de idade, foi elixido alcalde provisorio da cidade. O empresario Ángel Senra converteuse en gobernador civil interino da provincia. Daquelas, a Coruña compartiría protagonismo con Santiago de Compostela en favor dunha Galiza autónoma. A FRG Orga, xunto á militancia das Irmandades da Fala da Coruña, organizou unha asemblea autonomista o 4 de xuño. No encontro chegouse a uns acordos que serviron para avanzar na redacción do Estatuto da Autonomía galego. Realizouse outra reunión na Coruña o 12 de xullo cos parlamentarios que no Congreso dos Deputados conformaban a minoría galega: Antón Vilar Ponte, Emilio González López, Ramón Otero Pedraio, Daniel Rodríguez Castelao, Ramón Suárez Picallo e Lois Peñanovo. A seguir, virían dúas reunións en Madrid destes deputados, que tentaron, sen fortuna algunha, sumar a outros republicanos galegos conservadores. A inicios de 1932, a cuestión estatutaria galega chegara a un punto de parálise. Desde o recén creado Partido Galeguista, no que se reformularan as Irmandades da Fala, instouse ao alcalde de Santiago de Compostela, Raimundo López Pol, a que convocara os alcaldes de toda Galiza para desenvolver unha asemblea de concellos que debatera e aprobara o Estatuto. Esta celebrouse na Facultade de Medicina entre o 17 e o 19 de decembro de 1932 e aprobou, por 3/4 partes, o texto do Estatuto que logo se plebiscitaría en 1936. Entretanto, o primeiro alcalde republicano da Coruña, Lens Vieira, sería substituído polo empresario de 71 anos Ángel Senra, dono da empresa Calzado Senra, que dimitiría por motivos de saúde o 26 de agosto de 1931. Elixiuse entón ao abogado Juan González Rodríguez, que deixaría a alcaldía ao ser nomeado gobernador civil de Ourense en xullo de 1932. Daquelas, pasou a ser alcalde da Coruña o abogado Manuel Iglesias Corral até 1934. Tomou o relevo brevemente o industrial Alfredo Suárez Ferrín, deposto polo goberno español tras os acontecementos revolucionarios de outubro daquel ano. O 28 de outubro de 1934 foi elixido alcalde da cidade o abogado e fiscal Atanagildo Pardo de Andrade. Este mantívose no posto até marzo de 1935, momento no que foi sucedido, como alcalde accidental, polo funcionario da Deputación da Coruña, José Fandiño Arrojo, até febreiro de 1936. Nas últimas eleccións municipais republicanas foi elixido novamente Alfredo Suárez Ferrín, que exerceu até o golpe militar que levaría por diante a Segunda República en milleiros de vidas, arredor de 10.000 no conxunto do territorio galego. Entre elas, as do propio Suárez Ferrín, José López Bouza, Francisco Pérez Carballo e a súa dona Juana Capdevielle, José Miñones ou Ángel Casal. Aos asasinatos sumáronse centos de miles de exiliados, como os coruñeses Emilio González López e Santiago Casares Quiroga. Co golpe militar do 18 de xullo de 1936 iniciouse o fin da Segunda República, o fin dun tempo de democratización das institucións e de recoñecemento de dereitos e liberdades colectivas e individuais. Un tempo no que, entre outros avances sociais e políticos, se recoñeceu constitucionalmente a pluralidade político-ideolóxica, a laicidade do Estado, o dereito de sindicación e de sufraxio feminino, ademais da liberdade de prensa, a educación laica, con ensino primario universal e gratuito, a inviolabilidade do domicilio privado,
o dereito á creación de autonomías e o uso das respectivas linguas destas. Conseguíronse tamén amplas coberturas para as e os traballadores e medidas de protección para o campesiñado e os traballadores e traballadoras do mar. O tempo de ditadura impuxo unha represión sistematizada e selectiva, focalizada sobre os cadros dirixentes das forzas políticas, sindicais, sociais ou culturais que representaban o progreso. O franquismo significou unha involución nos dereitos e liberdades recoñecidas constitucionalmente no tempo republicano, dereitos e liberdades que custaría décadas volver recuperar.